Case 1200 armas agardan dende hoxe un novo propietario no edificio da Comandancia da Garda Civil de Pontevedra. Trátase da última poxa pública que organizará o corpo tras a reforma do regulamento de armas. Ahora, si alguien quiere deshacerse de su arma o tiene, por ejemplo, una escopeta y quiere transferírsela a otro cazador, pues nada, no hay problema. Vienen los dos a la intervención de armas y se hace y se la transfiere. Si no, pues están las armerías también para eso. Es el sistema que a partir de ahora. Hainas de todos os tipos. As escopetas de caza son as máis numerosas, pero tamén se atopan armas curtas e outras pensadas para a competición. En canto aos prezos, en Pontevedra o exemplar máis barato ten o seu prezo de saída nos 8 euros. Hay que tener en cuenta que estas son unas armas de gente que se desprende de ellas porque ya no las quiere, ¿no? Y a lo mejor, pues ya en los últimos años no le hizo el mantenimiento. Hay de todo. Mucho, pues son armas que no están muy bien cuidadas, muchas, pero después sí, también hay armas muy buenas. A súa procedencia tamén é variada. O máis frecuente é que sexan armas de algún familiar falecido ou polas que o seu propietario queira conseguir algúns cartos antes de retiralas da circulación. La mayoría procede de personas que se quieren deshacer de las armas, pues a lo mejor gente ya muy mayor, que se quiere deshacer de ellas, gente que ha fallecido, entonces los familiares la entregan, no tienen la posibilidad porque no tienen permiso de armas para recuperarlas, pues al final acaban aquí. As armas estarán expostas durante toda esta semana. De luns a venres e en horario de mañá, os compradores interesados poderán achegarse a ver o catálogo en directo. Despois presentarán a súa oferta. Os sobres abriránse o vindeiro luns. Para poder pujar por cualquiera de estas armas hay que tener licencia. Hoy vienen las personas que quieran el arma, vienen hoy, ya normalmente traen una idea ya de lo que quieren, cada uno ya viene a buscar algo concreto, pues si no sería un lío, porque realmente aquí con 1000 armas no le da tiempo ni por la mañana ni por la tarde, tendrían que venir todos los días. Dende a Garda Civil explican que nestas poxas o habitual é que tan só un 20% das armas expostas atopen comprador. O resto serán convertidas en ferralla.